A utopía está no horizonte. Achégome 2 pasos e ela afástase 2 pasos. Ando 10 pasos e o horizonte afástase 10 pasos máis alá. Por moito que eu camiñe, nunca acadarei. Para que serve a utopía? Para iso serve, para camiñar. Xa que a Administración non lle acordou celebrar o noso aniversario, temos orgullo, nós mesmos, celebrarmos os 20 anos dos equipos porque algo que era unha utopía converteuse en realidade e esa realidade asentouse. Con este acto e con este recoñecemento público a Agustín Fernández Paz, normalizador, queremos recoñecer certamente o traballo dunha xeración que sentou os piares da normalización no ámbito educativo, que plantou unha semente da que nós collemos agora froitos. Moita xente regou esa semente, e Agustín regou moito e seguido e sen parar. Regaches, Agustín, desde a literatura, o ámbito polo que és máis coñecido, sacando á luz textos de grande calidade na nosa lingua. Desde hai anos, os ensinantes estamos orgullosos de poder contar coa túa pluma, Agustín, que nos fixeches e faz doado o camiño de animar a lectura en galego. Un libro teu é sempre garantía de éxito. Regaches, Agustín, en moitísimos foros diferentes, és para nós un mestre en todo o sentido amplo da palabra. No papel de coordinador docente de galego, nos artigos espallados sobre o galego no ensino, na memoria que deixaches en diferentes volumes colectivos dedicados ao tema, seguiche regando a semente no Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, no proxecto de renovación que se levou a cabo desde a Secretaría Xeral, na parte que che tocou do manual que revolucionou o labor dos equipos, e nos seminarios de dinamización do 2006, ao falarnos do labor dos centros educativos na normalización lingüística. Regaches, Agustín, durante tardes enteiras do outono de 2007 por diferentes cidades do país explicando como se determinaba a situación sociolingüística escolar e ilustráchenos sobre modelos de planificación lingüística. E mesmo fixemos prácticas sobre dinamización lingüística. E podería seguir. Paro xa, pero quero deixar constancia de que unha das primeiras e seguramente a máis emotiva mensaxe de apoio recibida na caixa de correo da Coordinadora Galega de Equipos de Normalización e Dinamización Lingüística no 2009, cando esta naceu, enviaxenos a ti, Agustín. Porque desde a túa experiencia, constancia e sabedoría fuches guía e motor do noso traballo nos centros educativos. E por todo isto, é porque en ti, Agustín, recoñecemos a ética e a dignidade na que queremos e na que queremos recoñecernos. É porque queremos seguir camiñando cara ao horizonte onde ti puxeches a utopía. Por todo isto, entregámoslle este pequeno... Entregámoslle, en nome da coordinadora, este presente como humilde beizón do noso recoñecemento e admiración.